Ola, son Sergio Cinza, médico de familia no Centro de Saúde de Porto do Son. En este bloque vou intentar esbozar as liñas generales do que é o coronavirus, o que é a COVID-19 e as medidas que temos que adoptar como cidadáns e como traballadores nos nosos postos de traballo e cal é a xustificación que teñen. Estes son os tres grandes apartados da miña presentación. Por un lado, que é o coronavirus, por outro lado, como afecta a infección por coronavirus na poboación infantil. Intentarei desmontar algúns dos mitos que circulan nas redes e a veces, por desgracia, tamén na prensa. Unas líneas moi generales do que é a infección por coronavirus, síntomas e un pouquiño os tratamientos dos que dispoñemos, aínda que líneas moi generales, lógicamente. Coronavirus realmente é o nombre que ten a familia. Dentro do coronavirus hai diferentes especies, por así decirlo, para entendernos. En general, todas elas o que causan son cadros de tipo respiratorio, algúns deles, moi excepcionalmente, cadros de tipo digestivo, e todos eles, hasta o deste momento, eran cadros sempre leves, hasta que apareceu o MERS e o SARS hai algúns anos en China, e agora o SARS-CoV-2, que é o virus que actualmente está causando a pandemia mundial e que se extendeu, valga a redundancia, por todo o mundo despois de que salira de China. A COVID-19 é o cadro clínico, é a enfermidade que causa este virus. Bueno, a pandemia, creo que todos o coñecemos, xurdiu nun mercado de Wuhan. Os primeiros casos identificados e aislados en China parecía que tiñan en común pasear ou haber estado en este mercado que ten a peculiaridade que venden animais vivos e tamén animais mortos para consumo humán, e sobre todo estaban afectados os doentes que consumiran morcegos que nese momento estaban vivos e que despois sacrificaban nas súas casas para comer. Posiblemente a infección no morcego e o seu consumo humano foi o que provocou o inicio da pandemia a nivel mundial. E despois a extensión a nivel mundial apareceu no momento en que cidadáns chinos ou europeos que regresaron de China a Europa, casi todos en viaxes en avións, pois empezou a extender o virus por todo o mundo, antes de que se adoptaran as medidas preventivas que todos coñecemos e que vivimos nos meses de marzo a maio. A transmisión, en líneas generales, aínda que isto ten un pouco de letra pequena, e despois o explicarei, é por o que nos chamamos transmisión aérea. As gotas de saliva, as microgotas que nos expulsamos tanto ao falar como, por suposto, ao toser ou esbirrar, están en suspensión no aire durante un certo tempo, e as persoas que están cerca noso, normalmente a menos de 2 metros, pois poden inhalar esas gotas e contagiarse do virus. Por lo tanto, a transmisión é aérea. Que pasa? Que se ao meu lado, ao meu carón, non hai nadie, eu esbirro o tuso e iso cae sobre unha superficie que non se limpa e despois outra persona pon a man e a leva a cara, entón é cando tamén se pode contagiar, porque a vía de entrada no huésped pode ser por vía aérea, pero tamén pola conjuntiva ocular. Por lo tanto, unha das medidas importantes que todos nos temos que acostumbrar é a non levar as mans á cara, e no seu defecto, lavar con frecuencia as mans. Esta é a principal justificación desa medida. Despois, o uso de máscaras ten fundamentalmente o que trata de cortar este mecanismo de transmisión. Se eu levo máscara, aínda que tusa ou esbirre, por suposto, cando falo, pois esas gotas non se expelen polo ambiente. De aí as dúas das medidas máis importantes que todos coñecemos. E a terceira, que é o distanciamento social, pois o dixen ao principio. A maior parte destas gotas teñen un radio de extensión non máis alá de 1,5 metros, 2 metros, e polo tanto manter o distanciamento social neste caso é fundamental. O foco de contagio prácticamente sempre, ou na maioría dos casos, son enfermos que teñen manifestacións clínicas, pero xa sabemos, xa se confirmou que incluso os pacientes asintomáticos poden transmitir a enfermidade, aínda que sempre o maior risco
e do enfermo, non? De tal maneira, isto ten relación coa propia evolución do virus, non? O virus é capaz de causar enfermidade a medida que aumenta a carga viral, polo tanto, os enfermos sempre teñen máis carga viral e máis risco de contagio, mentre que os asintomáticos, en general, todos teñen unha carga viral menor e o risco é menor. Que pasa? Que o asintomático sigue circulando, non está aislado, entón pode acabar contaxiando a moita máis xente por ese motivo. Por defecto, tenemos que actuar como si todos pudiéramos ser potenciales enfermos e pudiéramos contagiar. Por eso non podemos individualizar nin o uso de máscaras, nin o distanciamiento, nin o lavado de mans. Ten que ser 3 conductas que utilicemos a diario na nosa vida habitual, tanto no traballo como na vida social. En canto a infección, non vou entrar en grandes detalles, pero a enfermidade como cursa? Pois cursa inicialmente con un cadro catarral que todos coñecemos porque é o propio da familia dos coronavirus, cadro de congestión, estornudos, tos e fiebre non moi alta. A maior parte dos casos que estamos vendo teñen fiebres entre 38 e 38,5, non pasan de aí. Cando sube a fiebre? Cando o cadro se convierte en grave. É certo que proporcionalmente a todos os pacientes que se contaxian, moi poucos desarrollan despois os cadros graves, pero como son tantos as persoas contagiadas ou foron tantas durante a primeira ola, o porcentaje, de que sea pouco, dos que desarrollan cadros graves, pois acaban saturando o sistema sanitario. Estes cadros graves en que consisten? Fundamentalmente un aumento da fiebre, aquí sí que se pode chegar a fiebres xa máis altas de 39, 39,5 e fundamentalmente un cadro de neumonía e de insuficiencia respiratoria, que era o que en principio máis nos chamaba a atención, pero despois a partir de aquí, pois seguramente moitos oíchedes falar da cascada inflamatoria, da cascada citoquímica, eso provoca unha reacción inflamatoria en todo o corpo con complicacións en diferentes órganos, fundamentalmente de origen trombótico, non? O sea, que acaba sendo unha enfermedade non solamente respiratoria, sino sistémica, e isto sí que o desmarca do resto dos virus da familia dos coronavirus, que isto non estaba descrito hasta que se identificou este virus. Despois hai outros síntomas que acompañan. Un moi característico é o dolor muscular e a debilidade de corpo. A xente, os pacientes que pasaron por esta enfermedade din que é un cadro especialmente diferente incluso a gripe, que xa se caracterizaba ou se caracteriza por dolores musculares articulares moi importantes, pois co SARS-CoV-2 durante a COVID-19, durante a enfermidade clínica, pois esa sensación é moito máis manifiesta, hasta o punto de que relatan que 2-3 días prácticamente non se poden mover da cama do dolor que teñen e da debilidade que notan, non? E a partir de aí sí que estamos vendo cada vez con máis frecuencia, xa na primavera e tamén durante todo o verano, que moitos dos pacientes o que desarrollaron sin desarrollar prácticamente nada de cadro respiratorio, sí que teñen cadros de gastroenteritis de duración superior a de outros virus, pasa máis alá das 48-72 horas, e que se pode acompañar de fiebre, non? Por lo tanto, eso tamén debemos de telo presente, non solamente hai que pensar no doente que ten tos e fiebre, sino que a veces os cadros digestivos tamén poden ter detrás unha infección por este coronavirus. E despois algo característico, pero que se ve en un porcentaxe relativamente reducido, é a pérdida de olfato e gusto, fundamentalmente de olfato, hasta o punto de que prácticamente non perciben olores fortes como pode ser, por exemplo, por algo que podemos ter na casa, o olor a lixivia. En general, nadie afectado por coronavirus e que ten afectación do olfato ten capacidade para percibir o olor. Despois, que sabemos da COVID-19, do SARS-CoV-2 na poboación infantil? Bueno, pois lonxe do que pensábamos ao principio da pandemia, pois os nenos non son especialmente contagiadores, non? En todo caso, pode ser igual que o resto da poboación, non? Iso é moi importante porque sempre pensamos desde o principio que as concentraciones de nenos, sobre todo de nenos pequenos que sempre teñen pois moitos mocos, moitas cadros febriles, pois podía ser o nido perfecto para este coronavirus, porque realmente eses catarros dos nenos o producen outros coronavirus, non? Entonces sempre nos dou moito medo ese grupo de población. Bueno, pois na realidade nos quitou a razón totalmente, non?
estes nenos incluso parece que se poderían contagiar menos, non? É certo que a maior parte dos seus cadros clínicos ou son leves ou asintomáticos, pero os estudios de seroprevalencia, o famoso estudio que fixo o Ministerio, tamén o que se fixo aquí en Galicia e outros que se replicaron en outros países, incluso dan unha seroprevalencia, que é o número de nenos expostos e que tuveron contacto co virus e que de algún modo desarrollaron inmunidade, é casi a mitad que a población adulta. Por lo tanto, non parece que sea un nido ou un foco de infección especialmente importante, non? Outra cousa, tamén outro dato importante que reforza isto é que se comparamos a evolución da pandemia naqueles países que pechamos os colegios e outros países que os mantiveron abertos, non parece que o peche dos colegios afectara nin favorable nin desfavorablemente na evolución da pandemia. Foron outras medidas as que de verdade impactaron e non o peche dos colegios, a pesar de ser un sitio onde hai concentración de personas e que debería de supoñer un foco, non? Isto ven a reforzar sobre todo a gravidade da enfermedade dos nenos. A maior parte dos nenos van a evolucionar ben, como dixen antes, en cadros asintomáticos ou moi leves, non? En esta gráfica vemos que os nenos, os grupos de edad e menor edad, que son os nenos, non? De 5 a 11 anos, é certo que os máis pequenos, os lactantes e nenos moi pequenos, non? Sí que poden ingresar máis porque son máis sensibles e teñen unha inmunidade moito máis débil, pero a partir dos 5 anos a taxa de ingreso é prácticamente de cero, é moi baixa, solamente nenos que debido ás súas enfermidades os fan especialmente vulnerables son os que ingresan, non? E se xa pasamos a gráfica de mortalidade, nin siquiera os máis pequeniños de 0 a 4 anos afortunadamente fallecen máis por coronavirus, non? Sino que a evolución, pois como dixen antes, reitero, é moi favorable, non? Despois, o mecanismo de transmisión no colegio. Bueno, no colegio podemos falar que, por un lado, como actores principales están os nenos, estades os profesores e o resto dos profesionais, non? Se se fan ben as cousas, o risco de contagio debe ser baixo, debe ser moi baixiño, pero non hai que perder nunca de vista que os nenos non solamente están no colexio, están nas súas casas, fan vida social, están nos parques, e en todos eses sitios hai risco de contagio, non? Por lo tanto, temos que ter a capacidade de identificar, tanto os pais como os propios profesores, de identificar nenos que poden estar sintomáticos para aislalos, non? Isto vemos moi claramente ahora nos centros de traballo, non? Vemos que pode haber un caso ou dous, se no centro de traballo se fan as cousas ben no uso de máscaras, distanciamiento e lavado de mans, así foi excepcional o contagio dentro do centro de traballo, pero, claro, os traballadores se poden contagiar fora e leválo para ali. Por lo tanto, é moi importante manter esas medidas de seguridade. Un pouco o que quere representar este diagrama, ¿no? Que nunca hai que pensar que solo existe risco de contagio dentro do propio edificio escolar. Bueno, un pouco, este é un artigo que se publicou nunha importante revista científica de pediatría, no? De atención aos nenos, e parece que dentro do que é a cadena de transmisión do propio SARS-CoV-2, os nenos serían un dos grupos de población que teñen menos protagonismo, que teñen menos importancia, no? Temos que ir a outros grupos de población moito máis que poden ser focos de contagio e de transmisión da enfermidade moito máis importantes que os nenos, non? De feito, este concepto de supercontagiador, superdiseminador da COVID-19, pois parece que nos nenos é algo excepcional e se dá moito máis en adultos, non? Por lo tanto, isto pois hai que telo en conta a hora de adoptar as medidas, non? Estos son algúns datos que xa comentaba antes, no? Do estudio de seroprevalencia en Galicia, no? Se vemos os adultos, nos maiores de 20 anos, a seroprevalencia en Galicia, era de casi o 1%, certo que era un pouco maior nos maiores de 50 anos, e o mismo se veía no estudio de seroprevalencia en España, no? De media era un 5%, casi sempre en adultos, en maiores de 50 anos era un pouco máis altos, pero se nos vamos aos nenos, a seroprevalencia era casi a metade, no? No estudio galego era do 0,5%, exactamente a mitad dese 1%, e no estudio de seroprevalencia español era o mismo, no? Tamén un 2,7%, un 3%, según os grupos de edad pediátrica que se analizase, casi
casi a mitad da seroprevalencia en adultos, ¿no? Por lo tanto, isto ven a reforzar a idea de que os nenos ou ben se contagian menos ou en calquera caso desarrollan menos anticorpos, e iso é importante porque tamén quere dicir que transmiten menos o virus, ¿no? Sendo un foco bastante seguro. A distancia física idónea serían 2 metros, a mínima que se establece en todas as normativas, tanto do Ministerio como da nosa Consellería de Sanidade, é 1,5 metros, 1,5 metros, que temos que intentar manter en todo, ¿no? Ahora mismo tamén nas escolas galegas se vai a ter que usar a máscara no interior do colexio e en calquera dos ámbitos, pero convén utilizar as dúas medidas preventivas, tanto o distanciamento como o uso da máscara, ¿no? As consideracións sobre o uso da máscara creo que son de sobra coñecidas, ¿no? Pero bueno, está regulado desde xullo aquí en Galicia, ahora mismo está regulado en toda España, prácticamente en toda España, é obrigatorio o uso a partir dos 6 anos, se o toleran os nenos menores de 6 anos tamén deberían de utilizala. Fundamentalmente o que protexe a máscara non é a min de contaxiarme, sino protexe os demais de que eu os contagie. Se todos somos capaces de usar a máscara, nos estamos protegendo mutuamente, ¿no? A máscara, para que funcione, de que poda parecer obvio, non pode ir de cofia encima da cabeza, nin pode ir de collar, ¿no? E non é un chiste. A máscara, usar a máscara non implica levala, colgala no corpo de calquera maneira en calquera parte do corpo. Ten que ir tapando boca e nariz, porque son as dúas vías polas que pode salir o virus. Por lo tanto, o correcto uso da máscara implica usala correctamente, e sendo posible incluso a sanción cando estamos na calle facendo un mal uso da máscara. Hai dos conceptos que a veces, bueno, circula incluso na prensa e non se usan debidamente, ¿no? Que debemos de ter moi claros, ¿no? O período de incubación é cando o período que vai desde que o virus entra en min hasta que aparecen os primeiros síntomas, ¿no? Ese é o período que o virus utiliza para replicarse, para facer copias de sí mismo e estenderse polo corpo do enfermo, ¿no? E a partir de aí aparece o cadro clínico. En ese período de incubación o paciente, por definición, está asintomático porque non ten síntomas, pero xa pode ser contagioso. É dicir, o contagio o tempo durante o cal o enfermo é capaz de botar o virus fora e, polo tanto, que outra persona se contagie de él, ¿no? Falando do SARS-CoV-2, o período de incubación, salvo o primeiro, dos primeiros días, non é contagioso. A partir do terceiro día sí que é contagioso, ainda que isto pode ser variable según a carga viral, e durante os primeiros días de enfermedad clínica tamén vai ser contagioso, sobre todo mentras haya síntomas respiratorios, é cando é máis contagioso. Eso non quere decir que o paciente que teña síntomas digestivos non sea contagioso, que tamén o é. Isto seguramente os que utilicedes as redes sociales xa o bichedes, ¿no? Isto circulou moito durante o confinamiento e durante este verán pasado, a teoría do queixo suízo, ¿no? Esta teoría que quere decir? Bueno, quere un pouco reforzar a idea de que as medidas unha sola por sí non é capaz de prevenir a infección, é dicir, o uso de máscara me impide contagiarme, non. E o distanciamento social me impide contagiarme, tampouco, e o lavado de mans por si solo tampouco. Cada unha desas medidas é capaz de previr o contagio en determinadas situacións, frente a determinados enfermos. Si combinamos as tres medidas, será moi excepcional, ¿no? E aquí se ve, cada unha das flechas pues, vai frenando en un das tres liscas do queixo, excepto unha que é capaz de pasar e contagiarme, ¿no? Isto que sentido ten? Bueno, si solo penso en min, podo dicir, bueno, pues ao final é posible que me contagie, sí, pero se o vemos globalmente, ¿no? Como vemos aquí ese triangulito de personas, se non utilizamos ninguna medida, a chegada do virus é segura e, polo tanto, todas esas personas que vemos na diapositiva se contagiarían, pero se utilizamos as medidas adecuadas e usamos simultaneamente as tres medidas de prevención, solamente algunhas personas se contagiarían. E como dixen antes, isto se demostrou en centros de traballo bastante cerrados, en donde o correcto uso das tres medidas fixo que algún traballador contaxiado non contaxiara a ningún outro, a pesar de que había, bueno, era un centro cerrado, con bastante proximidade, máis da deseada, e con unha ventilación moi rigurosa por motivos de seguridade do traballo que facían. Ainda así, usando máscara, lavado de mans e distanciamiento de 1,5 metros entre eles, non houbo máis contaxiados que un ou dous, a pesar de haber 200 e 300 traballadores en ese centro de traballo. Esa
esa é a proba real de que as medidas de prevención, se as utilizamos correctamente, funcionan, ¿no? Esta é un pouco a teoría moi general, ¿no?, pero que creo que se entende perfectamente por que hai que utilizar varias medidas e non solamente unha, ¿no? Como recomendacións, o decía ao principio, non levar as mans, a nariz, a boca e sobre todo os ollos. O facemos de maneira inconsciente moitísimas veces. Temos que, primeiro de forma consciente, despois nos sairá de forma inconsciente, tratar de limitar eso, ¿no? Evitar a proximidade a outras persoas enfermas, sí, pero tamén o resto, ¿no? Temos que pensar que todo o mundo pode ser transmisor do virus. Se son capaz de manter o distanciamiento con todo o mundo, pois serei capaz de evitar o contagio, ¿no? Algo moi importante, o primeiro síntoma de enfermedade, quedarnos na casa, ¿no? Os traballadores xa desde o confinamento, os médicos podemos darlle a baixa a mínima dúbida, o sea, tose un pouco, ten unhas décimas de fiebre, non necesito nin confirmar que ten COVID, doulle a baixa, queda na casa e vamos pedindo o test para saber se o ten ou non o ten. De acordo? Entón, o mínimo síntoma, a recomendación sempre debe ser aillamento na casa, a poder ser unha sola habitación e evitar o contacto co resto dos familiares. Eso xa é máis complicado, pero a idea debe ser esa, ¿no? Que tosemos ou esbirramos, utilizar panos de papel e inmediatamente tiralos nunha papeleira. Pode ser que teña tapa e a poder ser que se accione con pedal, que non teñamos que tocala, vale? Sempre o uso de máscara e sempre, lavado de manos e limpar frecuentemente as superficies, ou ben con lixivia ou ben con as sustancias comerciales que hai que teñan efecto viricida, ¿no? Como xa dixen antes, ¿no? Frente ao paciente que está enfermo, que temos que facer? O primeiro, aillalo na casa, vale? Ten que quedar aillado e a miña actitud como médico ten que ser o control de síntomas. En principio, pois, uso de paracetamol, de ibuprofeno, para o control de dolor corporal, o control da fiebre, do malestar que poda haber, vale? A día de hoxe non podemos decir que hai un tratamento que sea eficaz frente ao SARS-CoV-2, vale? É certo que o Remdesivir demostrou certa efectividade, é parcial, non é un tratamento específico para o SARS-CoV-2, pero que en pacientes que teñen a enfermedade e que están ingresados pola súa gravidade pode aportar beneficio, de acordo? E tamén hai outros, como pode ser algúns corticoides, que tamén demostraron controlar esa reacción inflamatoria, esa cascada que comentaba antes inflamatoria, que tamén parece que a controlaría e evitaría moitas complicacións. Pero o paciente que está na súa casa, que ten síntomas e que se van controlando cos tratamentos convencionales antitérmicos e sintomáticos, non necesita este tipo de fármacos, de acordo? Isto queda reservado para pacientes graves, que é onde se demostrou a súa eficacia, non? E aínda que hai noticias moi esperanzadoras, de momento non hai vacina, non sabemos en que grado protexería, polo tanto, temos que facernos a idea de que as medidas preventivas, que xa repetín varias veces e que vemos continuamente nos medios de comunicación, temos que tratar de implantalas e acostumbrarnos a ela para meses, polo menos de momento, de acordo? E isto xa un poquinho como cultura general, ¿no? Que ten que facer un sistema sanitario un pouco para controlar a epidemia, xa non o control do enfermo, que é o que me pode preocupar a mí como médico ou a cada un de nós como cidadán, sino que fai o sistema. Pois estamos obligados, lógicamente, a facer test, ¿no? A mínima dúda, a mínima sospeita, temos que pedir test para identificar os casos e illalos rapidamente, e o rastreo deses casos. Isto que quere decir? Que cada enfermo que eu confirmo que ten COVID-19, teño que preguntarlle con quen estuvo en contacto os días anteriores, chamalos, ver como están e aillalos tamén, vale? É a única forma de conseguir controlar unha pandemia das características da COVID-19. E, con isto é un pouco o que quería comentar sobre o meu bloque. Espero que servira para algo, que poda aclarar dudas e, sobre todo, que este coñecemento sirva para que o voso día a día no voso posto de traballo vos axude a levar con máis calma e con máis sensatez o risco de contagio. Moitas gracias.